O día 26 de xuño está dedicado mundialmente á loita contra as drogas, unha data sinalada para a Fundación Galega contra o Narcotráfico, que dedica este día a concienciar a veciñanza sobre a importancia de rexeitar as drogas. O acto deste ano tivo lugar na Illa de Arousa, na que decenas de veciños se achegaron para escoitar a lectura do manifesto e asinar unha pancarta. É un día bonito, intenso para todas as persoas que traballamos no mundo da saúde e da prevención. Así que desde a Illa de Arousa rexeitamos públicamente esa lacra e exhortamos e pedimos á xente e a todas as forzas vivas de todos os concellos de Arousa e de toda a Barbanza e de todo o Salnés que sigamos facendo políticas a prol de un mundo pois máis humano, máis verde, máis solidario e máis inclusivo, onde a saúde é o que importa. Dende a Fundación sinalan que estes actos son importantes para que a xente non esqueza as consecuencias das drogas e o narcotráfico. Parécenos importante porque a conciencia dúrmese, a veces as persoas que non teñen cerca pois un adicto, unha persoa que sofre esa lacra non se dá conta, co verano vaise desmemorizándose e nos pensamos que a parte de recitais, de conciertos, a parte de panos blancos deportivos, estos pequenos actos tocan a conciencia. Dende ella destacan a importancia destes actos en concienciar a poboación, especialmente a mocidade. Incidirlle na sociedade que a droga está aí, a droga fai o daño que fai, isto nos anos 80 que, como dicían, que non se sabía o que facía, nin os efectos secundarios. Vese perfectamente, por desgracia, levou a moita xente por diante, é iso que hai que evitar. No manifesto fíxose unha síntese da situación actual no narcotráfico. Analizaron as actuacións feitas no último ano pola Fundación e as estrategias do futuro. Dende a Fundación tamén sinalaron que casos como o narcosubmarino que chegou a Vilaxoán demostran que o tráfico de drogas aínda está moi presente e que non se pode baixar a garda.